¡Hala! ¡Qué guapo! A verdade é que Foi a reacción instintiva xeneralizada, gritar de emoción, de asombro, xusto no momento en que a lúa tapaba completamente o sol. E logo, segundos despois, volver a berrar cando a luz do sol como un fogonazo reaparecía. Foron instantes, pero que moitos viviron cunha intensidade excepcional, sobre todo aqueles que o viron na súa totalidade cun ceo despexado, como por exemplo na Estaca de Bares. Alucinante, sí, sobre todo cando se puxo o sol tapado de todo e que brillou así ao redor, buah, é que hasta se me caía unha lagrimiña, así, non sei, é emocionante. As sensacións, os cambios na luminosidade, a baixada de temperatura é o que nos vai quedar do momento, a pesar en moitos casos dos kilómetros feitos e dos atascos. O que está claro é que moitos non esquecerán esta xornada e algúns xa están soñando en perseguir outras eclipses polo mundo.